desde Marea a iniciativa que vamos a trasladar ao Parlamento con relación a isto é doble. Dunha banda, queremos garantizar que se fan as obras que sean necesarias nas instalacións para garantizar que isto non se volva a producir, e en segundo lugar, garantizar a mellora na dotación de medios materiais e persoais para poder atender os arquivos. Decimos isto porque únicamente hai 4 persoas responsables da custodia dos arquivos de 33 xulgados en toda a provincia da Coruña, un número notoriamente insuficiente e que, na nosa opinión, unha vez consultados os traballadores e traballadoras, debía de ser como mínimo o doble. Ten que haber unha persoa constantemente aquí nos arquivos que poda expedir testemunhos para que a incorporación deses expedientes ás causas abertas seña moito máis áxil, porque ahora se está ralentizando por esta culpa. Por lo tanto, ese é o primeiro asunto que lles queríamos trasladar. Por outra parte, hoxe é o Día Internacional da Xustiza Gratuita. Queríamos chamar a atención sobre a falta de desenvolvemento que hai da Lei 4/2015 que desenvolve o Estatuto Xurídico da Vítima do Delito. Concretamente, en dos aspectos que nos trasladaron os distintos colectivos profesionais, tanto da abogacía como da xudicatura, que queremos poñer en riba da mesa. En primeiro lugar, a necesidade de garantir a asistencia xurídica gratuita ás vítimas do delito en sede prepolicial e en sede policial antes da xudicialización das denuncias. Isto é unha exixencia que ven consecuencia de garantizar unha boa defensa xa desde o primeiro momento e unha boa asesoría antes incluso de poñer a denuncia. E en segundo lugar, e con relación particularmente ás vítimas de violencias machistas, a necesidade de dispoñer de intérpretes en todos os xulgados que de forma áxil atendan as vítimas de violencia xa no momento anterior á interposición da propia denuncia, porque temos queixas de numerosos xulgados onde o retardo na posta a disposición, incluso na sede policial, de non facelo en plaza da lugar a que en algunhas ocasións as vítimas se vexan posteriormente acobardadas a hora de seguir adiante co expediente por non poderse comunicar incluso ca autoridade policial. Por lo tanto, nos pensamos que é necesario hoxe, no Día da Asistencia Xurídica Gratuita, reivindicar en primeiro lugar a boa función que nos colexios de abogacía fai o turno de oficio e, en segundo lugar, que ese turno de oficio ten que poder estenderse para prestar toda esta asistencia gratuita ampliada a donde establece o propio Estatuto Xurídico da Vítima do Delito. Finalmente, e tamén falando de xustiza, onde tuvemos no pleno do Parlamento a oportunidade de debater unha proposición non de lei sobre a cobertura aos afectados pola explosión de Tui. Desde Marea reivindicábamos que no caso de falecementos as vítimas e os seus descendentes, máis ben os seus descendentes, tuvesen o dereito a unha indemnización equivalente a que se dispensou ás vítimas dos lumes do mes de outubro. Ben, esta proposta foi rexeitada onte. E hoxe vemos como a Xunta de Galicia publica un decreto de axudas onde aos dous orfos do matrimonio falecido lles corresponden unhas indemnizacións de 30.000 euros a cada un. Ben, no caso da vaga de lume do mes de outubro, os falecidos se indemnizou con 75.000 euros. Nós non entendemos que entre unhas vidas e outras debe facerse diferenciación algunha e non entendemos por que os nenos orfos teñen dereito a 45.000 euros menos que nada vai devolver a vida aos seus pais, pero que desde logo lles pode axudar na vida a sair adiante, e por que eles van a ter menos dereito que o resto das vítimas que tamén padeceron os lumes do mes de outubro. Eso era o que nós onte pretendíamos evitar ca nosa proposición non de lei e que foi rexeitada polo Partido Popular, que deberá dar agora explicacións desta diferencia de trato entre unhas vítimas e outras.